Ben, boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas por estar aí. A verdade é que dá xenio ver este mítico Salón de Mazarelos ateigado de xente, porque iso foi sempre a nosa bella teima, non? De a presenza física nestes tempos etéreos e virtuais e demais, e de peches, o contacto directo, a presenza, vernos, falar, conversar, e, sobre todo, a memoria. Non perder nunca a curiosidade, iso é impagable. Máxime porque antigos alumnos, alumni USC, temos a fortuna de contar cun patrimonio humano excepcional e valioso, como é o caso, por exemplo, do profesor Luís Sobrado, socio de alumni, doutor en Pedagogía, secretario xeral do Partido Galeguista, palabras maiores. Un home afable, culto, discreto, cunha memoria prodixiosa. Veredes despois, escoitaredes e disfrutaredes. Un camiñante exemplar e unha voz feliz. Colabora tamén hoxe con nós para presentarnos ao profesor Camilo Ocampo Gómez, que ven non só feliz, sino entusiasmado desde Ourense a participar e darnos unhas palabras que tamén temos moita curiosidade por escoitar. Camilo Ocampo ven desde Ourense, mestre, foi un dos fundadores e colaboradores do primeiro dicionario galego de pedagogía, doutor tamén en filosofía e ciencias de educación pola nosa universidade en Santiago, no ano 95, e, bueno, moi agradecidos pola súa xenerosidade, polo seu esforzo e pola súa presenza. Ten a palabra. Moitas grazas. Pois, señor presidente da Asociación de Antigos Alumnos e Amigos da Universidade de Santiago de Compostela, Luís Sobrado, amigo Luís Sobrado, socios da mesma asociación e demais asistentes a esta conferencia titulada Vivenzas políticas da transición en Galicia no quinquenio 1977-1982. Moi boas tardes a todos e grazas a esta asociación por terme invitado a participar neste acto. Para min é unha honra o facelo. O compañeiro e amigo Luís Martín Sobrado Fernández, catedrático de universidade, xubilado, é coñecido polas súas investigacións no ámbito pedagóxico, tanto dentro como fora de Galicia. Quen o coñecemos sabemos da súa afección á análise política, que probablemente lle veña da súa experiencia neste campo. E seguramente por iso está hoxe aquí para falarnos de como viviu aqueles anos comprendidos entre 1977 e 1982, nos cales participou na refundación do Partido Galeguista, traballou a prol dun bo estatuto de autonomía para Galicia e desenvolveu, despois de ser nomeado secretario xeral, as actividades propias do cargo. Viviu, pois, moi de cerca acontecementos trascendentes para Galicia e para España. Sen dúbida, contribuiu á formación da súa sensibilidade galeguista o feito de que o galego fose a súa lingua materna, etimolóxicamente materna, e fose a lingua que se falaba na Xesta, a aldea dos seus avós, e que seguiu a falar toda a vida de forma preferente, a pesares de que nos centros nos que estudou non fose o idioma habitual que se utilizaba nas aulas. Isto fixo que de xoven tratase de coñecer a obra dos autores e autoras da nosa terra, e que máis adiante, xa como inspector técnico de educación na Coruña, a pesar de vir de estudiar en Madrid, desenvolvese unha maior conciencia sobre a importancia do galego, feito que reforzou o seu amor a Galicia. Nisto tiveron moito que ver as conversas con Rafael Dieste, a quen tivo a sorte de coñecer e tratar a través de Carmen Muñoz, a súa dona, que formaba parte da plantilla de inspectores da Coruña. Esta conciencia e sentimento
sobre a importancia do galego na educación e na vida intensificáronse máis en Sobrado cando, a partir de 1974, no Instituto de Ciencias da Educación ICE da Universidade de Santiago de Compostela, como profesor da División de Filosofía e Ciencias da Educación, tivo a oportunidade de relacionarse con profesores galeguistas como Carlos Baliñas, Xosé Luís Barreiro, Herminio Barreiro, Xosé Manteiga, Andrés Torres Queiruga, e seguir medrando cando, con motivo dos cursos de formación para a función directiva nos centros docentes, é a época da Lei Xeral de Educación de 1970, na miña opinión, creo que de máis xente é a que rompe o sistema que viña de moi atrás, pois, claro, xeneráronse centros xa de máis de 8 unidades, etc. A función directiva foi un elemento central para o seu funcionamento e posta en marcha do novo sistema. De maneira que houbo cursos de formación que liderou o ICE. En estes cursos de formación mantivo contactos frecuentes con mestres como Avelino Pousa Antelo ou Antiacal, de ideas e sentimentos fortemente nacionalistas, persoas convencidas de que a lingua galega constitúe o núcleo vital da nosa identidade e, en consecuencia, temos que actuar nese sentido. Así mesmo, dende o ICE, probablemente como un efecto desta concienciación, entre 1976 e 1980, levou a cabo con satisfacción unha interesante colaboración co Instituto da Lingua Galega, concretamente cos seus directivos, Constantino García, Antón Santamarina e Charo Álvarez. Froito do cal naceu a programación dos cursos de iniciación, perfeccionamento e especialización para profesores de SB, modelo que estivo vixente varios anos. Ambos os dous fomos profesores da materia de didáctica nos cursos de especialización, estando aquí nas respectivas inspeccións de educación aquí en Santiago. O coñecemento e a relación con persoas da lingua e da cultura galegas, así como as lecturas realizadas, levaron a Sobrado ao firme convencemento de que a lingua galega é, en tanto forza que lle dá unidade á nosa comunidade, necesitaba un proxecto político que se vise realizable e contase con respaldo do povo. O Partido Galeguista, pola súa historia e, sobre todo, polas persoas que o representaban, constituía a opción política que mellor respondía aos seus intereses, aos seus ideais e aos seus valores. Leas intereses no término máis culto da palabra. Así que fixo o seu ingreso no Partido Galeguista e participou activamente na súa refundación xunto con membros históricos como Álvarez Blázquez, Álvarez Gándara, Beiras García, Darío González, Illa Couto, Martínez López, Pousa Antelo, Xosé Manteiga. Algo máis adiante, cando a Constitución xa fora aprobada polas Cortes Xerais e en breve sería ratificada polo povo en referéndum, o 6 de decembro, na Asamblea Constituinte de 5 de novembro de 1978, Sobrado foi elixido secretario de Estudos da Comisión Executiva. Sendo presidente e secretario xeral da mesma, Ramón Martínez e Avelino Pousa, respectivamente. E mes e medio despois foi nomeado representante do Partido Galeguista na Comisión do Estatuto dos 16, mérito que lle foi recoñecido, igual que as demais persoas participantes nesa comisión, coa concesión da Medalla do Parlamento de Galicia, que contou coa aprobación dos representantes dos partidos no Parlamento e foi entregada en acto público por o presidente da Xunta o 6 de abril de 2017. Compre subliñar que foi co voto favorable de todos os representantes no Parlamento. Logo, no Congreso do Partido Galeguista de 4 de novembro de 1979, Sobrado resultou elixido secretario xeral do Partido Galeguista e, como tal, participou en reunións e roldas de prensa de grande importancia e trascendencia para esta época e para o que se buscaba. Co Partido Nacionalista Vasco, PNV, e con Converxencia e Unión, CIU, accións encamiñadas á defensa dos postulados do Partido Galeguista basándose, sobre todo, no interese xeral para o Estado e para Galicia. A SEMADE tivo contactos co Partido Obreiro Galego, POG, e co Partido Socialista Galego, PSG, co propósito de crear unha forza nacionalista, Unidade Galega, para concorrer unidas, como así finalmente fixeron, ás eleccións municipais de 3 de abril
de 1979. E non foi menos importante a súa participación nos pactos do Hostal dos Reis Católicos para elaborar unha reforma do Estatuto de Galicia xunto con Alianza Popular, Unión de Centro Democrático, Partido Socialista Obrero Español, Partido Comunista de España, o 20 de setembro de 1980. Pódese afirmar, pois, que foron moitas e importantes as actividades políticas nas que participou Luís Obrado nestes anos. Accións envoltas nunha renovada ilusión de transformación daquela Galicia que saía da ditadura franquista existente en España, a cuxo cambio contribuíron todas estas actividades. Por tanto, o relato que nos fará a continuación vai resultar, con toda seguridade, unha interesante fonte de aprendizaxe que nos poderá achegar a unha mellor comprensión daquela complexa transición política a unha Galicia con estatuto de autonomía, na cal a lingua galega é lingua oficial. Ben, queridos colegas e amigos e amigas, querido presidente de Aluni, querido Camilo Campo, moitas gracias por ter a oportunidade de poder falar de un período de tempo que, en fin, se saben moitas cousas, pero non todas. Eu, lóxicamente, non vou a descubrirlas todas, pero sí que tratarei de dar, desde a miña perspectiva, cales son aqueles sucesos intrahistóricos que a veces se conoce a historia externa, pero non existían en aquel momento redes sociales, pero evidentemente había outro tipo de redes que, lóxicamente, influían, en fin, eran motivo, digamos, de telas en conta con vistas á interacción e con vistas a obter bons resultados e rendimentos. Bueno, vou a tratar entonces rapidamente, decir, desas vivencias políticas. Non vos vou aburrir con textos legales, porque non é o obxecto, digamos, esta conferencia. Sí que vou, lóxicamente, a marcar cales son os fitos máis importantes e en relación con esos fitos importantes a un tipo de anécdota interesante que normalmente na política chegas a coñecer e a utilizar e que non sempre se divulga, pois a veces porque están tan inmediata que non é oportuno divulgalo, e logo porque as persoas poden verse afectadas, pero creo que tampouco hai que ocultalas, é dicir, de alguma maneira, porque, como se sole decir, a historia é a maestra da vida, xa desde Heródoto, e, en fin, o que non se conoce, evidentemente, sempre cabe o risco de volver a repetilo, sobre todo se son experiencias negativas. Bueno, entón, sin máis preámbulos, porque non temos tampouco tempo indefinido, vou a tratar de marcar os hitos principais. É dicir, que pretendo eu co objetivo desta presentación? Pois pretendo ofrecervos unha percepción personal, sempre subxectiva, evidentemente, daquelas vivencias experienciadas en unha etapa de transición que foi moi importante para España, tamén para Galicia, que foi ano 1977 a 1982. Para mí, no ano 1982, termina a transición política, logo, eu direi máis claramente, máis ampliamente, coa victoria do Partido Socialista Obreiro Español, co seu resultado rotundo, en donde realmente foi un espaldarazo, porque hasta aquel momento vivimos etapas, que logo comentarei, moi convulsas, a veces coñecidas e outras menos coñecidas. Bueno, en este período temporal participou na política do Partido Galeguista como secretario de Estudios primeiro e logo como secretario xeral. Moitos de vos dicen, bueno, e este señor como aterrizou, digamos, no Partido Galeguista? Incluso naquela época, me acordo que un ilustre periodista decía que Luís Obrado é un advenedizo ao galeguismo. Bueno, non sei por que o decía, porque realmente pues, non era, digamos, ningún literato, ninguna persona célebre, pero evidentemente, como antes se dixo, e aquí hai persoas presentes, eu nacín en unha pequena parroquia de Lalín, que é a Xesta, que é conocida por algúns de vós, e máis todavía pequena en unha, digamos, unha aldea que se chama Vila, que entonces había, non sei, 70, 80 habitantes, e agora hai 4 habitantes, ou sea que xa se pode dar conta un da dimensión que ten, digamos, a despoboación en Galicia. Bueno, entonces, neste período participei na política do Partido Galeguista porque me pareceu que en aquel momento quizá axudou moito as miñas conversas con Rafael Dieste e coa súa dona Carmen Muñoz. Carmen Muñoz era un matrimonio que se coñeceu en Cáceres, era a inspectora de Educación. Rafael estaba coas misións pedagóxicas, estuvo espallando ali todo isto, en fin, se conoceron. Entonces, realmente, a mí me dá impresión, nunca me comentaron,
pero, digamos, de cara a falar de política, a mí a impresión que deron a facer un pacto coas autoridades, digamos, de aquel momento, non sei se en Bos Aires ou onde sea, de vir aquí a Galicia, porque tiñan os dous moitas ganas de vir, e realmente pois non manifestarse políticamente, polo menos de unha maneira pública, porque eso podía, de alguna maneira, non gustar ás autoridades presentes. Entonces, don Rafael era moi prudente, sempre se sentaba, me acordo, en moitos sitios que estuvemos, en Ferrol, nas Pontes, en Arzúa, en fin, en aquela labor de difusión que facíamos da Lei de Educación do ano 70 de Villar Palasí, pois ele sempre se sentaba moi discretamente alá ao fondo e éramos a súa dona Maseu, Carmen Maseu, os que de alguna maneira tiñamos que comunicarnos co auditorio que en realidad eran os mestres, non? Pero evidentemente, despois de ter esas conferencias, esas charlas, xantábamos, entón era a ocasión que don Rafael se esplayaba. Pois me falaba de cousas que eu non conocía, pois das tertulias do Café Tortoni, que logo tuve a ocasión de ir a Buenos Aires e conocer o Café Tortoni, onde se reunía pois con todas as personalidades entonces da época, con Seoane, en fin, con outros persoeiros que logo vou a comentar. Entonces, bueno, para min isto foi unha escola importante, en fin, sobre todo porque a través do galego, como decía antes, Camilo, eu penetrei, non penetrei por ideoloxías de autotirpo e tal, a mí me pareceu, incluso o primer meeting que tuve a ocasión de ofrecer, onde estaba Camilo Nogueira e algunha persona, creo que Claudio López Garrido, no ano 77, no 25 de xulio, precisamente foi o galego o motivo central do meeting porque eu non tiña experiencia política como tiña Camilo, que xa estuvera en eleccións, etcétera, etcétera, e, bueno, pois me dediquei fundamentalmente a este tema. Ben, feitos políticos salientables no ano 1977 que a mí me chamaron a atención. Movilizacións masivas do pobo galego o 2 de Nadal de 1977 a prol da autonomía de Galicia. Medio millón de personas en toda Galicia se calcula, en fin, están as hemerotecas para velo. Destacaron sobre todo os mítines na Coruña e en Vigo con máis de 100.000 personas cada un. Eu creo que non se repiteu, digamos, tanta xente xunta, e aquí a xente o que pedía era autonomía para Galicia, evidentemente. Con un ítem final na de Vigo que estuvo don Valentín Paz Andrade, persona que influiu moitísimo en min, que tuve moitas ocasións de falar con ele, que sempre me abreu as portas, como don Ramón Piñeiro. Eu chamaba 58, 34, 85, que quero recordar que era o teléfono de Ramón Piñeiro, e don Ramón sempre estaba disposto na mesa camilla, eso sí, con a pobre Isabel, que nos estaría de vez en cando algún café e tal, de falar de moitas cousas, de discutir de outras, porque a veces don Ramón, detrás de aquelas gafas que tiña, aqueles obios tan grandes, a veces, logo penso decir algún detalle, se molestaba cando as cousas non iban polo rego que el... Pero, bueno, pois eu procuraba decirlle, dentro da miña modestia, da miña, porque era un pipiolo para don Ramón, pero evidentemente, pois, en fin. Bueno, manifestación en Ourense dunhas 4.000 personas, acordo cun mitin final de don Eduardo Blanco Amor. Non tuve moita ocasión de conocer a don Eduardo, porque entrei na política no ano 77, don Eduardo morreu pouco despois, non? Pero sí que o coñecí por seus escritos na prensa a favor do galeguismo, sí que o conocía a través de Carmen Muñoz, das súas tertulias en Bos Aires, etc. Era unha persona, digamos, con moito carácter, con moito tal, pero unha persona moi conocida pola literatura, evidentemente, polos libros bardes e por outras obras, pero non tiña un conocimiento, digamos, profundo de Blanco Amor. Desgraciadamente, a única relación que tuve con él, pois logo acudiu ao seu falecimento, que creo que deu suceder por 78, 79, calculo 79, me acordo de ir a Ourense, de ir ao enterro de Eduardo Blanco Amor. Ben, outros feitos políticos no ano 70, aprobación da Lei 1, 1977, de 4 de xaneiro, o Boletín Oficial do 5, para a reforma política. Bueno, era necesaria unha reforma, é dicir, Adolfo Suárez foi encargado polo rei, digamos, de todo o tema da reforma, pois, bueno, había que empezar unha lei da reforma constituinte, non? E de aí, desa reforma, para poñela en marcha, houve as eleccións xerales ao Congreso e ao Senado celebradas o 15 de xulio de 1977, como recordaredes os máis veteranos. Estas Cortes xerales elaboraron e aprobaron, por iso foron moi importantes, a Constitución Española de 6 de decembro do 78, referendada polo 87,78% da población total. O sea, que houve un apoio masivo, digamos, este porcentaxe de toda España. Aspectos sobranceiros.
pois houve unha gran sorpresa, para min tamén, porque os partidos nacionalistas galegos de entonces non tuveran representación parlamentaria. Sobre todo me extrañou moitísimo o PSG. Eu que din as manifestacións, me acordo de unhos mitin en Santa Isabel, estaba por ali Jesús Luis Villar, uns máis, pero eran 5.000 personas, 4.000 personas, digo, bueno, aquí nas eleccións, José Manuel Beiras vai, bueno, e o seu equipo, que tiña un equipo estupendo, que logo moitos desos diputados, moitos desos personas pasaron ao Partido Socialista, ao PSOE, porque cando conocían o PSOE era Paco Vázquez e uns poucos máis. Entonces, a inyección do PSG dentro do PSOE, isto é unha influencia fundamental de Ceferino Díaz, en fin, de Panchulo, de tantos e tantos que fortaleceron moitísimo e que logo darei claves para explicar o apoio que se atopou no Partido Socialista de Galicia, incluso as loitas que eles tiñan cos seus líderes centrales de cara a poñer en marcha, porque está claro que Ceferino, Panchulo, etc., eran reconocidos galeguistas, en fin. Bueno, entón extrañou moitísimo. Claro, chegaron os resultados das eleccións, non me acordo exactamente, non sei se foron 8.000 votos, que co José Manuel Beira. Foi unha sorpresa, ou algún máis, teño os datos por aí, pero non saleu, digamos, diputado. Entonces, bueno, para él, como sabemos, representou unha crise. E foi moi amigo de Manolo Beiras, do seu pai, non? Manolo Beiras, coa súa muller, axudaron moito a Xosé Manuel. Xosé Manuel entrou, non sei se vos acordades, daquela época, en unha crise moi grande, incluso a veces teña topado na rúa, estaba un home moi deprimido, moi tal. Eu sei que o seu pai, porque me o comentou moitas veces, tocaba piano con él para levantarlle a moral, a súa dona, etc. O sea, que fixe un papel con él como fai calquer pai cando se atopa en unha situación desa co seu fillo, non? E aquel momento, pois, tuvo 2 ou 3 anos, digamos, eu creo que foi un shock tan tremendo que non chegou, naquela época, polo menos, en fin, asimilalo, non? Bueno, tamén me chamou moita atención de que moitos intelectuales galegos que todos coñecíamos, que estaban nas listas electorales das Cortes, especialmente ao Senado, non foran elexidos. Vou a dar nomes. Don Sebastián Martínez Risco, presidente da Academia da Lingua Galega pola Coruña, pois non saleu senador. Ramón Piñeiro, tamén pola candidatura democrática, todos eran por unha candidatura democrática galega, pero dentro das candidaturas democráticas os partidos propoñían. Entonces o PSOE propuxo ao Ramón Piñeiro por Lugo, pois tampouco saleu do Ramón Piñeiro de 25.000 votos. Creo que Paco Cacharo, que eu conocía de inspección, que cheguei a tratar, sacou 40 tantos mil. Era o último senador que era da Alianza Popular. Os tres do UCD, non digamos, 90.000, sorprendía moitísimo isto. E xa Díaz Pardo, pois igualmente que do Ramón Piñeiro, 24.000 e pico, moi pouco se levaban destos votos. Celso Emilio Ferreiro por Ourense. Con Celso Emilio Ferreiro houve algo de diatriba porque el pertenecía ao PSG, de feito veo aquí a moitos mitos, eu tuve ocasión de escoitalo, pero logo non sei que pasou aí, pola candidatura independente, el terminou, digamos, sendo independente. Creo que, digamos, el tamén era unha persona con carácter, e, bueno, en la política tens que ser a veces un pouco máis flexible e tal, pero o certo é que tampouco saleu tal. Francisco Fernández del Riego, outra, digamos, eminencia galeguista histórica, pois tampouco este iba por Pontevedra. E o único galeguista histórico que saleu elexido foi don Valentín Paz Andrade por Pontevedra. Don Valentín Paz Andrade é unha persona, a ser de Lalín, conocía moitas persoas que tiñan moita relación coa pesca, co mundo de, ainda que Lalín non hai pesca, pero, bueno, co mundo económico e tal e cual. Entonces, don Valentín Paz Andrade, pois tiña un prestixio e tal, entón saleu elexido como cuarto, para eso como cuarto, sabedes que se elexían 4 senadores, os 3 primeiros, claro, lóxicamente do UCD, e o cuarto, pois, don Valentín Paz Andrade. Digo isto para recordar e ver que as cousas históricamente non son así tan fáciles e hai que, en fin, traballalas e loitalas, non salen así, en fin. Bueno, a Asamblea Constituinte o 5 de novembro do 78 foi elexido democráticamente como secretario de Estudio da Executiva do Partido Galeguista, na que Abelino Pousa foi secretario general e Ramón Martínez presidente. Bueno, Ramón Martínez foi, digamos, unha persona que xa nos anos 30 destacou no Seminario de Estudios Galegos, era un intelectual, era un gran filólogo, logo, se me dera tempo, explicaría a súa odisea para salir de Galicia, coller un barco en Lisboa. Isto me comentou todo don Valentín Paz Andrade, porque don Ramón Martínez era unha persona máis ben tímida, non sei se tratastes e tal, pero logo don Ramón Martínez me corroborou, dice, eso que dice o Valentín, lle chamaba o Valentín,
ten toda a razón, foi así. Bueno, pois o que ocorreu con don Ramón Martínez de López foi que, bueno, pois estaba significado políticamente, do Seminario de Estudios Galegos, etc., e iban a por él, evidentemente, non? Entonces, gracias a don Valentín, que tiña relacións como abogado con un alcalde digamos, da Ralla, non me acordo que pobo era exactamente, pero de Salvaterra, creo que era Salvaterra, exactamente, bueno, que debía favores como abogado, ele era falanxista, pero, bueno, o respetaba. Entonces, don Valentín dixe, mira, tens que trasladar esta persona a Portugal. Pero que teño que ponerme en contacto co alcalde portugués, non? O sea, que en Melgaso me o boten para atrás, menuda historia. Bueno, pois falou ese alcalde por influencia de don Valentín, e hasta que chegou a Lisboa, eso sí que xa conocimos por menores, con todo tipo de odiseas, porque, claro, estaba, digamos, a PIDE, que era a Policía Política Portuguesa de Salazar, estaba detrás lo mismo que aquí a policía, hasta que chegou a Lisboa, aí embarcou de Lisboa a Estados Unidos, foi logo profesor da Universidade de Austin, unha universidade prestigiosa de Estados Unidos, e, bueno, pois, isto foi a odisea. Isto é para que nos demos conta de que non eran as cousas fáciles, e que eran as cousas... A mí me gustou sempre, xa desde neno, escoitar aos maiores, Oxe, desgraciadamente, penso que hai xóvenes que non escoitan os maiores, que dicen os maiores, están con os seus tiqui-tiqui, taca-taca. A mí sempre me gustou escoitar, por exemplo, a miña avoa, que estuvo, digamos, de sirvienta en Bos Aires, tuvo que ir con unha irmá nos anos 20, unha odisea tremenda, pois escoitar as súas peripecias por Bos Aires, que facía, que non facía, deixou 5 fillos, bueno, unha odisea da emigración que non vou a entrar máis de... Me gustaba moito escoitar, unha personalista intelixente, estuve unha familia ali de inglesa, aprendeu moitísimo e tal, bueno, e de outros, en fin, José Luis Villar, que conoce a Sexta, que conoce a Vila, que conoce a miña familia, podrá corroborar, en fin, cousas que estou dicindo. Me acordo o señor José de Carrón, que me dixo, oye, ti sabes, rapaz, que iba con un carro desde a Sexta hasta Pontevedra por sal? Pero non había sal entonces, non había sal, había que ir a Pontevedra a buscar, tardamos non sei cantas horas, canto tal, descansando polo camiño, a decir, peripecias, pois a mí me gustaba escoitar ao señor José de Carrón, pois estas peripecias, non? E tería 4 ou 5 anos, e el, evidentemente, pois, non sei os que tiñan entonces, pero quizás 70 ou máis. Bueno, entonces, vamos a ver, a actividade principal miña, a mí o que máis me preocupaba era que Galicia, que tuvo un estatuto refrendado maioritariamente o 28 de xuño de 36, que non pudo entrar nas Cortes porque o 18 de xulio, digamos, houve golpe de Estado, as Cortes iban refrendar o estatuto, me parece que era o 23 ou 24 de xullo, non chegamos a tempo. Sí que estaba refrendado en aquel momento o de Euskadi e Cataluña. Esa era a gran tema de Castelao, incluso a Castelao colleu polo camiño, indo a Madrid porque se esperaba que no 20, 21, 22 pois se pudiera refrendar polas Cortes, non? Bueno, entonces, que é o que fixen eu? Pois me basei, me refiro a algún colaborador, poucos colaboradores dos partidos, non tiñamos infraestructura, me acordo sí que había un maestro que era o profesor Dullos, que, bueno, que me axudou bastante, digamos, ese traballo. Entón, dixemos, vamos a ver, profesor Dullos, vamos entre os dous, a ver, e logo pasamos ao resto do partido, a ver se somos capaces de elaborar un estatuto en base ao estatuto, digamos, del 36, evidentemente había que modificar moitas cousas, pero en 40 anos de franquismo había moitos cambios, pero tiñamos xa os estatutos de Sau, que era o Estatuto de Cataluña, e o Estatuto de Guernica do País Vasco. E isto, os nosos colegas de Alá nos lo facilitaron, os nosos, digamos, do PNV e de CIU, nos podemos facer con eles, e gracias a eso, porque, claro, logo aquí, Comisión dos 16, Estatuto dos 16, había que presentar un estatuto. Que estatuto presentamos? Había que facelo. Digamos, deprisa correndo, non era tampouco tan fácil, non? Porque non podías entonar con respecto a dos demais, non? Que, por certo, se logo me olvido, que teño aquí os originales, digamos, da documentación que presentamos todos os partidos políticos cando foi a reforma do estatuto, digamos, no ano 81 xa. Bueno, pois, digamos, aquí está recollido xa, digamos, todas as nosas propostas. Pero, bueno, hai tres estatutos que me fixei redactados en castelán. Alianza Popular, redactou en castelán, a UCD, redactou en castelán, e o PSOE, redactou en castelán. Redactamos en galego o Partido Comunista de Galicia e nós. Hai que reconocer que no Partido Comunista entonces había xente moi cualificada. Ramón Maiz, por exemplo. É dicir, toda unha serie de personas
que tuve unha ocasión de coñecer e de tratar, evidentemente que eran... Per Touriño estaba entonces tamén, digamos, estuvo na negociación do hostal, eles dous, xuntamente con Jaluco Garreiro, non? Ben, entonces vamos seguir avanzando. Membro da Comisión de Estatuto dos 16. Bueno, fixemos un grupo de traballo de varios partidos políticos a instancias de Antonio Rosón. Antonio Rosón, que era entonces presidente da Xunta de Galicia, nesta etapa preautonómica, chamou a todos os partidos políticos. Dice, bueno, hai que aquí entre todos poñerse de acordo e hai que elaborar un estatuto que sirva de base para a Asamblea de Parlamentarios e para que logo levalo a Madrid e que de alguna maneira... Entonces, pois ali estuvemos todos os que quixemos. Pois estuvo, por exemplo, o Partido Socialista dos Traballadores, que apenas tiña, digamos, nin moita historia, nin tampouco moita tal, pois quixeron estar e estuveron. Houve outros partidos que non vou a mencionar, que non quixeron estar, pois, bueno, tampouco, digamos, os demais, pois, sí estuvemos. Bueno, entón formamos parte desta, Víctor Vázquez Portomeño, que todo o mundo coñece, que foi logo conselleiro, como sabedes, digamos, co PP, Pablo González Mariñas, que logo militou en UCD en aquel momento, logo pasou a Coalición Galega, Xosé Vázquez Fouz, que era un diputado do PSOE da provincia de Pontevedra, non sei se te chegaches a... Bueno, Indalecio Tizón, que era un militante do PSOE tamén de Vigo, Anxo Guerreiro, do Partido Comunista, Camilo Nogueira, sí que participou, Camilo Nogueira foi unha persona moi activa, e eu mesmo, non? Pois éramos 16, evidentemente, non menciono todos os nomes, os outros a maioría era o UCD. O UCD tiña 8 integrantes, era o partido mayoritario, entón, evidentemente, bueno, pois a Comisión dos 16 traballou intensamente, ou traballamos, desde xeneiro a abril do 79, porque había que telo pronto, e os entregou a Antonio Rosón, o seu presidente, o texto resultante. Hai que decir que en aquel momento Antonio Rosón estaba moi cuestionado, porque evidentemente a xente sabía que fora, tuera moitos cargos no franquismo, etc. Pero hai que reconocer que este momento, eu penso quizás por influencia de Ramón Piñeiro, que aos cales tiñan unha amistad moi grande, e se teño tempo logo explicarei os motivos desa amistad, que eran motivos moi serios, porque a xente decía, bueno, como un Ramón Piñeiro apoia a Antonio Rosón? Porque Antonio Rosón le salvou a vida do Ramón Piñeiro. Entonces, cando alguén te salva a vida, evidentemente estamos falando de personas maiores. E iso é a realidad, porque eso me comentou a min do Ramón Piñeiro. Dice, eu estaba no Goberno Civil de Lugo, estaba co gobernador civil, en fin, como estaba Bóveda en Pontevedra. Aí debeu ocurrir que no 17 de xulio os gobernadores deberon chamar aos líderes de partidos políticos. Entón, esos líderes dos partidos políticos, pois, acudiron. Bóveda dixo, no, a mí non me vai a pasar nada. Son católico, tal, e ao mes estaba fusilado, o 17 de agosto. Ou non é certo, O sea, é dicir, así se escribe a historia. Non, son católico, creo que eso era o salvaconducto para salvar. Non foi o salvaconducto para salvar. Do Ramón Piñeiro se atopou un amigo ali, que era Antonio Rosón. E dixe, Ramón, escápate rápido, que están pedindo al paredón, así que, por favor, escápate, e se podes, métete no exército voluntario, que a maneira... É don Ramón Piñeiro, sin querer, apareceu no exército de Franco, porque era a salida que tiña en este momento. Así se escribe a historia e así se escribe, digamos, logo do Ramón Piñeiro, pois, bueno, de Ramón Piñeiro conozco porque estuve moitísimas, a mí non me dá vergonza, moita xente aqueles anos ocultaba, estou na mesa camilla, eu encantadísimo de ir a mesa camilla porque aprendía, pois, como se pode imaginar, eso non o vin recollido en ningún artículo, ni en ningún periodista, etc. Isto que a mí, do Ramón, como falleceu fai 20 anos, eu creo que se el vivira ahora non lle molestaría que alguén, digamos, sacara este. Entonces, como unha persona que te salva a vida, aunque sea de outra esto, e vas a andar con... Entonces, Antonio Rosón, lóxicamente, cando falaba, en UCD falaba por don Ramón Piñeiro. E don Ramón Piñeiro, a súa política era que nos diversos partidos políticos estuveran xente que defenderan o galeguismo. Entonces, no PSOE estaba Ceferino Díaz, estaba Fausto do Pico, era outra das persoas que iban moito á mesa camilla con don Ramón. Logo, en parte de UCD estaba Antonio Rosón, evidentemente. No Partido Comunista sí que se me escapa, non sei que, pero me imagino que alguén, non sei se Ramón Mai ou alguna persona sí que pasaría pola mesa camilla. Bueno, por suposto, a mesa camilla pasaba a Casares e pasaba moitísima xente. Fernández del Riego, porque o teña topado na súa casa. Por ali desfilaba, era un desfile, digamos, continuo, é dicir, en Xermira 16, eso que está ali na Rúa Nova, no piso terceiro, onde tiña tal, vivía humildemente, porque vivía humildemente con Isabel e tal, pero, bueno, esa era a realidad que eu, pois, bueno,
creo que hasta ahora eu non quixen decirlo isto públicamente, pero ás veces as cousas hai que sabelas para, en todo caso, para evitar que se repitan, non? O sea, que estar coñecedores desto. Bueno, en esta comisión dos 16 traballei intensamente, como dixen antes, e chegamos a esa solución, non? O 6 de decembro de 78 aprobouse a Constitución Española, co 87-78% dos votantes. Nós, o Partido Galeguista, recomendamos o seu voto favorable. Sabemos que outros partidos, non vou a decir quenes, votaron ou non, ou abstención, nos consideramos que era un marco para ter un estatuto. Para nós o objetivo era Constitución, Estatuto de Autonomía, teito máximo Estatuto de Autonomía, e que o Partido Galeguista ou o Partido Nacionalista tuvera un peso importante, como tiña o PNV no País Vasco, aunque, digamos, Galicia é outra realidade diferente, ou como tuvo Esquerra Republicana en Cataluña, que logo perdeu porque Jordi Pujol le comeu bastante o terreno, pero ter, digamos, unha autonomía potente, ter, digamos, as nosas institucións, ter un parlamento propio, ter unha burguesía que apostara por Galicia, que desgraciadamente non apostou, e tuvo en relacións con moitos persoas importantes da burguesía, do Banco Pastor, de Barrié, etc., de outras institucións, e dicía, pero miren ustedes que o futuro, no, bueno, pero de Madrid ya sabes el poder, non sei que, e eu, mire, que o Banco de Bilbao sigue sendo o Banco de Bilbao. E podemos decirlo agora despois de 40 anos. E a banca catalana, entonces, e logo, pues, Banco Sabadell, etc., hai que ter recursos propios e ter institucións propias. E creían ingenuamente, penso eu, que non, que con defender os postulados de Madrid, que, pois, bueno, xa se ve, fagamos un estudio de historia, a ver, cantas desas institucións, que eran moi... As caixas de aforro non apostaban polo galeguismo. É dicir, eu tuve unha ocasión de falar, non vou dicir con quen, el líder da caixa de tal, sabías que estaban apostando por UCD, porque nas campañas electorales fan falta ter cartos. Sin ter cartos, que campaña electoral? Se non tes, digamos, infraestructura, é dicir, uns simples carteles, un simple tal, necesitan diñeiro. Sabías que, bueno, que eran apoiados, bueno, todos os partidos, da dereita, todos, e da esquerda, algúns tamén, non? Bueno, non se nos negaba, a final, o Banco Pastor, un pouco tal, pero a Caixa nunca a Caixa Galicia en aquel momento non quiso saber. Bueno, eu intentei, non é? Que falei varias veces cos dirixentes, pero, bueno, non, a pesar de que tíamos militantes que entonces traballaban nas caixas, pero, bueno, pues era esa situación. Bueno, entón, no Congreso do 4 de novembro do 79, celebrado en Santiago, salín elexido secretario xeral. Bueno, máis traballo, máis compromisos e máis historias. Eu creo que o partido me premiou un pouco, pois, en fin, todo o traballo arreo que fixemos de elaborar o estatuto, de estar na comisión, porque éramos poucos, nos partidos entonces eran cadros, militantes, a xente tiña medo, decir, para que falar da situación, porque era unha situación difícil e había que creer moito para seguir adiante, non? Bueno, creación de Agrupación Unidade Galega. Bueno, ante os resultados, empezamos, claro, a decir, bueno, pero vamos a ver, Camilo Nogueira, ti fuches ás primeiras eleccións como senador e sacaches, sí, moitos votos, 25.000, pero don Ramón, en Valentín Paz Andrade, sacou, me parece que eran 40 tantos mil ou 50 tantos mil, e non saliche, digamos, senador. Entonces, as persoas que estaban no PSG, a mesma Camilo Nogueira, dicir, mira, hai que cambiar, dar un xiro. Eu penso que, sobre todo, Camilo Nogueira, máis que nadie, pois estuvo tamén impulsando a crear a Unidade Galega. Bueno, pois resulta que na Unidade Galega fomos as eleccións xerais do 79, nas eleccións xerais do 79, e pensando nas eleccións municipales de abril do 79, mantuvemos contactos entre o Partido Obrero Galego, coa Esquerda Galega, e o PSG, que entonces estaban liderados por Camilo Nogueira e Claudio López Garrido. É dicir, ante esos resultados adversos, decir, mira, vamos a, digamos, a tratar de unirnos, en fin, co Bloque en aquel momento non foi posible, pero sí, bueno, por lo menos co Partido Obrero Galego e co Partido Socialista Galego. Bueno, ese que era a Unidade Galega, que en aquel momento tuvo unhos resultados que logo veremos moi destacados, non? Bueno, aquí, un pouco máis xoven, verdad? Necesidade de poñer as cousas no seu sitio, poño eu aquí. Bueno, este creo que é un artículo que publiquei para a revista Man Común. A revista Man Común traballaba unha serie de periodistas. Bueno, eu conocí uns periodistas extraordinarios daqueles anos. Manuel Rivas, por exemplo. Quen non conoceu xa Manuel Rivas? Manuel Rivas era un dos redactores, digamos, de Man Común. Luis Pita,
Vence, había cantidad de personas, Álvarez Pousa, digamos, Diego Bernal, cantidad de periodistas, digamos, impresionantes, eran xóvenes tamén, como os demais. Bueno, entón, neste número 4 de 80, eu poño a necesidade de poñer as cousas no seu sitio. Que quere decir cousas no seu sitio? De poñer en claro, digamos, dentro de Unidade Galega, cal era a postura que había que defender de unidade e cal era o rol que debíamos ocupar as forzas políticas. Un pouco inxenuo, a mellor no meu caso, que o galeguismo xa era suficiente, pero logo veíamos que en la realidad práctica un tema que nos desunía, o tema da OTAN, que volve a estar, bueno, como sabedes, entramos na OTAN con Calvo Sotelo, nada máis que hubo golpe de Estado, me imagino que se deron conta de decir, aquí hai que entrar na OTAN, porque senón, digamos, calquer día temos outro golpe militar. Eu me acordo que estando no Parlamento, porque eu tiña un visado do Partido Nacionalista Vasco e de Converxencia, e puden acceder ao Parlamento. Tengo que decir que nadie me chamou a atención. Podía decir, bueno, este debe estar parlamentario que pinta aquí, non? Nunca, nin da dereita, nin do PP, nin da esquerda, nin do... Decir, había un respeto naquele momento polas sociedades políticas moi grande. Logo, cada un defendíamos o noso, pero había, digamos, unha complicidade entre todos onde había unhas determinadas cousas que había que respetar. Logo que cada un fora defendendo os seus postulados e todo isto, non? Pois, bueno, eu aquí o que defendo un pouco é a necesidade... Pero que pasaba? Chega o tema da OTAN, non sei, esquerda galega, non a la OTAN. E nos dixemos, bueno, nós non estamos a favor da OTAN, pero se realmente representa un bloque importante e representa que non volva a estar a ver golpes de Estado, porque xa o digo, é nas Cortes todos os días. Un día viña tal, non, pois vai haber golpe de Estado, pois van a vir a tomar o Parlamento. Pero eso durante 3 ou 4 meses. É dicir, despois da dimisión de Suárez xa era unha cousa casi diaria. É dicir, aquilo era un nerviosismo, que era unha crónica de algo anunciado, non? De que, efectivamente, o temor que había pois, se cumpleu, non? O sea que, ben, acontecementos alentables no ano 79, moi complexo, xa o dixo antes, a Unidade Galega, nos unía o galeguismo, pero non separaba a ideoloxía. Claro, viñan os temas de aborto, do divorcio entonces, que era moi tal e cual. Claro, no noso partido había xente demócrata cristiana, pero como vamos a decir que si o aborto, que tal? Acordome de personas moi galeguistas e moi tal. Pois Xaime Illa Couto, que ten un gran respeto, unha gran veneración, además que o propuxen para estar na negociación do estatuto, e estuvo don Xaime Illa, non? Pero claro, Xaime Illa, que estaba nas misas de Rosalía, que eran, de facía moitos anos, era unha institución do galeguismo, pero claro, había naquel tempo temas de tipo ideolóxico que, claro, eso en vez de axudar a fortalecer o partido, ahora, que lle decías ti a Xaime Illa? Pois non podías falar amigos de temas dese tipo, ou falar sí, pero, lóxicamente, non ibas a convencer. Non, bueno, entonces, dou lugar a que, claro, moción sobre la OTAN, moción sobre el aborto. Claro, nos concellos, os demais dicían, pero bueno, pero aquí cada un da coalición galega ou de Unidade Galega vota unha cousa distinta. Que a veces dá, eu masteño, Porque, claro, seguía as órdenes dos partidos. É dicir, como te ibas a poñer? É dicir, unha cosa na política é a teoría, é isto, e outra cosa a realidad práctica. E nos concellos grandes, sobre todo, eran moi difíciles. En concellos pequenos, a mí en Lalín, ou en Silleda, ou aquí, Caramés, que foi concellán en Silleda, poderá decir se iso era conflictivo ou non. Foi concellán de Unidade Galega, o Partido Galeguista naqueles anos, pero, bueno, eso era a realidade. É dicir, os concellos pequenos funcionaban máis, pois, as xestións de tipo tal. Ahora, os concellos grandes era, digamos, o tratamento que non vou dicir se é bo ou malo, pero era unha realidade que, en vez de axudarte a unir, pois te desunía, non? Bueno, hai sectores moi grandes. É dicir, en 2 anos hai que pensar de 6 parlamentarios, todos os partidos nacionalistas tenemos resultados, hai que decir as cousas que chamamos nome malos. Se conseguiu a alcaldía da Coruña, cando era impensable. Pero como? Coruña sempre se considerou unha ciudad non nacionalista, pois estuvo Domingo Merino como alcalde da Coruña, todos recordaredes, creo que o fixo ben, o sea, o pasa que tiña en contra, lóxicamente, as forzas mediáticas, as forzas políticas, nos non, evidentemente, pero de outros, o pobre Domingo Merino, en fin, as pasou canutas, non? Bueno, fomos a segunda forza en Santiago, Manteiga, Pedrares, saleu de primeiro, bueno, estaba Souto Paz, se vos recordades, que foi, claro, sacou máis diputados, además Souto Paz era unha persona demócrata, e teño moi bo recordo de Souto Paz,
era catedrático de Dereito, creo que era canónico, moi boa relación, porque era unha persona moi afable, e con nós, basta que estuvera tamén Manuel Oveiras de concellal, Manuel Oveiras, o pai de José Manuel, estuvo de concellal polo Partido Galeguista aquí en Santiago, recordaréis, ao traxe galego e outras historias, se lle debe a decir, a Manolo Oveiras. Hoxe ten xa unha rúa en Santiago, en fin, como sabedes, non? Bueno, entonces, claro, debido a estas coyunturas, a estas razóns que estou dicindo, a agrupación política de Unidade Galega pois tuvo unha duración limitada ao período 79-83. Bueno, unha cousa importante, o nome. Para chegar, vos digo porque estuve en primeira línea con Camilo Nogueira, con Claudio López Garrido, aí loitando polo nome. Viña tal Claudio Pesega, non, isto ten que chamarse Unidade Nacionalista Galega. Viña Camilo, pois sí, efectivamente. Eu consultaba, digamos, os historias, e digo, vos que vos pare? Decía de Ramón Martín, este é un nome moi largo, eu son filólogo e os nomes longos non teñen impacto, vamos a buscar outro nome. Bueno, viña Camilo, decía, non, pero isto nacionalista ten que figurar. Non sei, decía Ramón Martín, un histórico, que xa vos comentei a cuestión, dicirlle, hombre, eu sería partidario de xalo en Unidade Galega. É dicir, unidade sí, porque se veía que iban todo o mundo desunido, vendía moito, non? Unidade Centro Democrático, unidade vendía moito. Galega, por suposto, tiña que ser. E, efectivamente, non foi como Unidade Nacionalista Galega, gracias a Ramón Martín, eu defendí. Mira, un galeguista histórico dice, a ver, que por favor, que queremos, votos ou queremos, que o que se quere? Non é traicionar nada, que leve o de nacionalista non, que hai que se leve ali dentro. Logo, e, efectivamente, un resultado, 7 concellales en Santiago, é dicir, Alcaldía da Coruña, 3 concellales en Vigo entrou Manuel Soto como Partido Socialista, Alfonso Álvarez Ganda era o segundo home importante, con 3 concellales que hai Unidade Galega, Fortes Bouzán, que me acordo non fora polo Partido Galeguista, o pai de Xavier Fortes, isto que nos fala na televisión en 24 horas, non? Ou de Susana Fortes, que é a súa filla tamén, non? Bueno, por Fortes Bouzán, me acordo de estar no despacho do Partido Galeguista, o sea, veo ali, pero claro, había que falar, nos comentaba as cousas, que ali en Pontevedra, tuveron 7 concellales en Pontevedra, o sea, un éxito, claro, ganou en ese momento o CD, porque tiña toda a forza, etc. Me parece que estaba Rivas Fontán, salvo elixido alcalde con toda tal, pero, cuidado, é dicir, nos tíamos unha persona que xa fora concellera nos anos 30, Daría González, entonces, pues, bueno, estuvera César Portela tamén estaba apoiando, porque ainda que era de Vigo, pero tiñan en aquel momento moi boas relacións con Fortes do Bouzán e estuvemos falando, digamos, ali sobre o que era a unidade... Perdón? Eran moi amigos. Eran moi amigos. Bueno, ali estuveremos dos, me acordo, na sede aquí da rúa do Hórreo, onde tiñamos nosa sede, aquí estuvemos unha xuntaza con falando, máis que nada, intercambiando impresións. Eles non eran militantes do Partido Galeguista, pero claro, eran de Unidade Galega, entón había que falar, digo, e sempre hubo moi boa relación, sabemos, por suposto, toda a súa historia da Unión Democrática, era capitán ao principio, al final terminou sendo coronel cando foi rehabilitado, bueno, toda esa historia da Unión Militar Democrática, etc. Bueno, isto... A Asamblea de Parlamentarios de Galicia presentou o Estatuto de Autonomía de Galicia nas Cortes o día 28 de xuño de 79. Por que o 28 de xuño? Porque era o aniversario do Estatuto de Galicia dos anos 30, evidentemente. Pero, claro, non respetaron o noso Estatuto dos 16. Porque a Asamblea de Parlamentarios estaba constituído por representantes da Alianza Popular, representantes da UCD e tamén representantes do PSOE. O PSOE estaba en minoría, entón a maioría, evidentemente, tiña a UCD. E, entonces, pois, os diputados da UCD, que había de todo, evidentemente, non respetaron o que outros colegas seus, que estaban na comisión dos 16, pois que estaba, como dixía antes, Portomeñe, en fin, toda unha serie de personas de tal, pois non, dixeron que nanai, que esa comisión dos 16, que ese estatuto que non era realista, que para Galicia, que non sei que, tal, o modificaron. Bueno, entonces, mandaron a Madrid ese estatuto, e, bueno, logo, que pasa? Que no Congreso do Partido Galeguista, por falar dese ano, o 4 de novembro, que fixemos aquí en Santiago de Compostela, en Salgueiriñas, foi elexido secretario xeral do Partido Galeguista. Bueno, contactos políticos co PNV de Euskadi e con CIO de Cataluña. Nos desplazamos a súa sede en coche
penso que era o meu coche, a Bilbao e a Barcelona, que era un recorrido de entonces que non vexas, con Avelino Pousa, presidente, que, bueno, xa tiña os seus anos, había que facer descansos, bueno, toda esta cuestión. Pero lá chegamos a Barcelona e chegamos a Euskadi. Houve varias xuntanzas e fomos moi ben recibidos. Nos recibeu, bueno, fomos primeiro a Cataluña, estuvemos con Jordi Pujol, con Miguel Roca, con Durán e Lleida, que entonces estaba na Unión, bueno, entonces, ao final, na Unión Democrática, con Maciá Lavedra, que logo foi conselleiro de Pujol, con Antoni Culel, que tamén foi tal, bueno, estaba toda... Trías Fargas creo que estaba fora, pero iba a vir tamén, que era, como sabes, os grandes mentores de CIU, non? Bueno, nos recibiron moi ben, fixeron unha roda de prensa que non vexas, máis ou menos dicindo, o Partido Galeguista defende, porque eles estaban todos co referéndum e con temas das eleccións, defende aos galegos de Barcelona. Querían aproveitar a nosa presencia ali para facer publicidade, porque Pujol en ese sentido se llevaba bastante ben a publicidade e tal. Pero, bueno, non só que nos interesaba de Barcelona para establecer contacto con eles, conseguir o apoio de Miguel Roca, logo para cando chegar o estatuto ás Cortes, porque nós non tiñamos representación parlamentaria, alguén nos tiña que representar. Entonces, que nos podía representar? Pois aqueles, digamos, que tiñan unha ideoloxía máis ou menos semellante a nosa, e, bueno, pois pensamos en isto, decir, a ver se a través destes contactos, e iso ten un efecto, porque logo isto nos deron, digamos, tanto CIU como PNV, pois nos deron, digamos, unha... Bueno, eles... digamos, se declararon responsables das propostas que facía o Partido Galeguista na Comisión Constitucional. Como eran grupos parlamentarios, tiñan presencia. E a ter presencia, tiñan voz e bonto ali. Eso era importante. O sea, que sigue, ti non o tiñas, pero tiñas ali, digamos, alguén que o tiña, non? Bueno, entón, asinaron ese acordo, se comprometeron a defensa das nosas posturas no Estatuto de Autonomía. Eu diría, máis apoio do PNV que de CIU. Eu, sinceramente, en aquel momento me identifiquei máis, porque o PNV nunca nos dixo non pidades máis de lo que temos nós, nunca nos fixeron advertencias deste tipo. Ahora, de verdad, e logo direi, o 25 de outubro que tuveron eles o referéndum de autonomía, o día 26 empezaba o estudio do Estatuto de Galicia, eu estaba ali, porque estuve presente en todos os días que houve o debate do Estatuto de Galicia e tal. Ás 8 da mañá estaba como clavos os diputados do PNV, que era Marcos Vizcaya, que era o ponente da Comisión Constitucional, e Joseba Azcárraga, que era outro militante. Entonces, daban exemplo en este sentido de seriedade, de tal e cual. Bueno, no caso de Miguel Roca, sí que apoiou, evidentemente, pero un día, claro, me relacionaba con él bastante, bueno, pero claro, entre as Cortes non podías falar, porque estaba todo o mundo escoitando, oindo, tal, bueno, entonces me invitó él e dixo, bueno, vamos aquí a xantar xuntos e a Hotel Palace e tal, que está enfrente, como saber, da Plaza San Jerónimo, bueno, estemos ali, tempo e tal. Entonces me dice Miguel Roca, dice, bueno, vamos a ver, vos non iredes a pedir algo máis do que temos nós no Estatuto. A mí me dixo, pero bueno, que quere... Non, eu non podo ir a Cataluña, non podo ir a Barcelona a defender algo que vos pedide superior a nós. E, bueno, pero entonces que estamos medio... Vostedes moito, porque en realidad tiña parte de razón en el sentido que había moitas competencias que, por moito que fixeras, si che daban as competencias exclusivas, non ibas a poder ir máis alá. Pero, bueno, él o que pretendía era, ollo, cuidadito, que defender sí, pero vaquiña polo que vale, non? Entón, dixen a Miguel, bueno, vamos a ver, e se é algo distinto do vosso, que facemos entonces? Non pode haber nada distinto. Decía, pero como non pode haber algo distinto? La pesca en las rías, acordei meu. Vos non te de rías, verdad? Eu fixen as prácticas de milicias en la Seu d'Urgell, como alférez, bueno, na mili, non? Entonces, eu vexo en Cataluña o lago de Bañolas. Non sei se o lago de Bañolas ten moita pesca ou non. Pero rías, aquí, ver non as vexo, Dice, bueno, si es así e tal, pero bueno, ollo, piollo, que non se pida nada máis, porque tal, bueno. Eu entendín perfectamente a lenguaxe o que quería, etcétera, non? El pretendía unhas cousas e nós pretendíamos outros. Entonces, pues bueno, a veces tiñas que non facer concesiones, evidentemente. Bueno, chega unha cousa moi interesante que moi pouca xente coñece. Me chama Jordi Pujol un día, cando era xa, casi vou avanzar un poquinho máis, porque quizá estou invadindo o tema seguinte, pero eso merece a pena tamén ser dito, non? Bueno, en setembro do ano 79 comezaron os traballos da ponencia mixta, Comisión Constitucional, Asamblea de Parlamentarios, que era o representante aquí de Galicia, para o debate do Estatuto.
da autonomía. Bueno, grandes tensións, porque, claro, dentro da UCD, pois había varias UCDs. Unha cousa decía Pío Cabanillas, outra cousa decía Meilán, outra cousa pensaba Rosón, era realmente tal. No PSOE non tanto, pero algo parecido. É dicir, non tiña o mesmo lenguaxe Ceferino Díaz ou Panchulo, García Medios, que tiña, pois, Paco Vázquez, evidentemente, non? Eso que Paco Vázquez en aquel momento non é o Paco Vázquez de actualidade. Pero, bueno, isto non era o mesmo. Entonces, tiñes que facer malabarismos, saber como conseguir, como non conseguir e tal, non? Bueno, empeza o 9 de outubro a debatirse o texto do Estatuto de Galego. Xa vos comentei antes que houve moitas tensións, porque en esa comisión constitucional estaban xa tamén os parlamentarios do Congreso. Antes estaba a Asamblea de Parlamentarios é de Galicia, pero en esa Comisión Constitucional estaba representantes da Asamblea de Parlamentarios de Galicia, dos tres partidos, e tamén, digamos, a Comisión Constitucional. Na Comisión Constitucional había pesos pesados de moito calibre. Jordi Solectura, eu non o coñecía, unha eminencia. Logo explicarei como nos dou a solución, logo explicarei, de como o Estatuto de Galicia que se dixera que non, logo, digamos, modificando a través dunha reforma, podía ser que sí. Logo vos explicarei, pero, bueno, era un constitucionalista, conocía... Claro, Fraga era constitucionalista tamén, o sea, que tamén Fraga... Pero, non, perdón, Fraga era de dereito político, era catedrático de dereito político. Mentras, sí, son campos de... Pero Jordi era... se formaron en Alemania, era un gran especie... Logo, creo que foi... Sí, foi ministro na época do PSOE, non? Sí. Bueno, era un constitucionalista moi importante que sabía dar solucións xurídicas a temas políticos que nós non entendíamos. Eu moitas veces dicía, se eu non entendo, como vai entender o povo galego aquí en 3 meses explicándolle que antes o estatuto era malo e que ahora de repente pasa a ser bo? Como lle explicas? Non entendo eu as razóns por as que se modifica, tanto máis como pedagóxicamente, didácticamente se dice a xente que algo que era malo, e era así, antes era pésimo, e pasou a ser boísimo, o sea, o máximo pasou a estar equiparado co País Vasco e Cataluña. Entonces, oye, non era pequena cousa, digamos, en aquel momento conseguir, porque a idea de Pérez Llorca e de UCD, e de algúns xerifates do PSOE, era un pacto, digamos, para que Galicia fora a primeira de segunda división. Había dos equipos de primeira división, que era Euskadi e Cataluña. E Galicia encabezaba a segunda división. Logo viría Andalucía e tal. En aquel momento se falaba de Andalucía, polo tema de tal, porque tamén os líderes do PSOE eran andaluces, penso eu, tiñan os grandes, moitísimos votos e tal, e logo tamén Canarias, pola insularidade, non? Insularidade tamén, pero logo Valencia, pero logo as outras comunidades que saliron e tal, nadie falaba entonces, non o goberno ni nadie, de que Murcia, bueno, con todos os respetos, a Rioja, ou isto, é dicir, logo veo café con leite para todos, pero en principio se pensaba en isto. E claro, non nos encaixamos en esa primeira porque non querían mellor os grandes partidos, pero logo tampouco encaixábamos na segunda porque na disposición transitoria terceira figura que os tres nacionales históricos, Galicia, Cataluña e Venezuela, que plebiscitaron o Estatuto de Autonomía no 36, tiñamos dereito, digamos, a ter un Estatuto de Autonomía de primeira. Entonces aí andaban cimbreándose a ver se é, non é... Claro, todo isto da política pois depende dos movimentos, de, en fin, que pensaba o Bloque, as manifestacións que había en Galicia. En política non é solamente, eu creo que se actúa máis desde dentro que desde fora. Se é máis eficaz desde dentro que de fora. Pero desde fora tamén se pode eficaz. Hai presión, hai forza, hai movilizacións, etc. E iso tamén non se pode desdeñar. Se dice, non, é que como o Bloque non... Non, pero o Bloque facía o seu labor, e os sindicatos en aquel momento facían o seu labor nas rúas, e iso tamén repercutía nos partidos. Todo está, digamos, relacionado, non? Ahora, quizás sea máis efectivo estar dentro que fora, porque dentro te enteras das cousas, e fora, pois, do que che dicen. Entón, non é o mismo, o sea que... 22 de novembro de 79, a Comisión Mixta do Congreso de Diputados aprobou o texto do Estatuto de Autonomía de Galicia. Aquel día pasámoslo fatal. Eu creo que se aprobou, pois non sei, a las 4 ou 5 da mañá. Foi unha situación, me acordo de falar, e estaba, digamos, a Comisión Constitucional, pero estábamos outros, me acordo estaba, entonces, Carrillo, bueno, todos os líderes, digamos, Ramón Tamames, os grandes líderes que tiña oposición en aquel momento, tamén do PSOE, de todos os partidos, estamos presenciando, digamos, a ver como salía. Bueno, entón a votación, creo que foi ás 5 da mañá, votos a favor, 28 da UCD, 19 en contra. 19 en contra o PSOE, Partido Comunista e Partido Andalucista. Non sabemos, porque falamos con Rojas Marcos e dicen, non, non vamos a votar.
bueno, funciona un pouco a seu aire Rojas Marcos nese sentido, non? Bueno, oye, cada un votaba quen parecía. PNV, isto foi moi importante, por indicación nosa do Partido Galeguista, no que estaba presente, ausentaronse oportunamente, logo vou explicar por que se ausentaron. E mesmo a Alianza Popular, nunha hábil estrategia, bueno, a Alianza Popular se retirou, porque a retirarse os vascos e os cataláns, dixeron, bueno, pues aí foi cando Fraga dixo que sin Galicia houera metralletas, aquí non pasaba tal e cual, sin Galicia houera unha ETA. Extrañou moitísimo que Fraga precisamente dixera ali, se rasgaba as vestiduras e tal igual. Bueno, ahora explico. Bueno, eu penso que, claro, que nós nos sentamos polo seguinte. Me chama un día Puyol, eu non tiña entonces teléfono propio na casa, non sei, me chamou a cafetería, porque, en fin, estábamos, se acordan, a señora que tiñamos, que era dona o sea, estábamos no edificio de Acambre, non nos quería deixar poñer o teléfono. Para mí era un problema, porque entonces tiña que ir ao estanco, ao restaurante que estaba ali enfrente, a falar por teléfono. Bueno, sei que me chamou Puyol e tal. Puyol, bueno, me dice Puyol, dice, bueno, vamos a ver, que postura temos que manter de cara a digamos, a este resultado final? Que é o que votamos nós? Dice, porque claro, nós como Partido Nacionalista non vamos a votar que non, porque vai en contra de un Partido Nacionalista votar a un estatuto de quen sea. Aunque sea de Ceuta e Melilla, non vamos a votar que non, nos dixe, porque vai en contra, digamos, dos nosos principios. Vos diredes, sí, isto ten mala pinta, porque tedes unhas competencias delegadas, pero non tedes competencias exclusivas. A abstención, pois, nin chicha nin limona. Entón, a mí se me ocurreu, non me dixo a él, yo dixen a él. E se vos ausentades, que ocurre? Como golpe, digamos, de decir, oye, aquí estamos nós. Pois lo temos que pensar, me dixo él, lo temos que pensar. Bueno, o pensar, pois nos parece unha boa solución, evidentemente, porque el seguía insistindo a mí, o PSOE vota aquí, digamos que sí, pero sabemos por os partidos se enteraban de todo, é dicir, sobre todo Roca tenía información con Felipe, con tal, con Pérez Llorca, con Abril, Martorell, é dicir, entonces, como non tuveras información destas personas que ya tiñan, ter información en aquel momento era clave. Por que era tan clave don Ramón Piñeiro? Porque tiña información. Don Ramón Piñeiro enlazaba directamente con Felipe González. Don Ramón Piñeiro enlazou directamente con Oliar, cando foi o golpe de Estado, que sabedes que Oliar era o ministro de Defensa, posto, por certo, por Calvo Sotelo, non? Entonces, digamos, esa información é clave para actuar, senón é que estás perdido e, en fin, non? Bueno, entonces, logo falei co PNU, nos parece moi estupendo, porque dice, nos, claro, temos aquí a HB que nos está vigilando e como votemos que non está tudo, nos vai decir que vos traicionastes a Galicia, nos vai estar, o mismo decía Puyol, nos temos moitos galegos en Barcelona que van a decir, que votamos que non queremos estatuto, pero por outra parte, ese estatuto, efectivamente, nos non o votaríamos tampouco a favor. Entón, solución, salgámonos, o sea, en un momento determinado, cando chega a votación, expoñer a túa postura, claro, viña Geluco Garrido, é unha equivocación tremenda, hombre, vos estades... Pero vamos a ver, dicía Geluco, a postura do Partido Galeguista non é a postura do PC. A mí que o PC vote que non, decía, hombre, pero se votando que non, resulta que o CD pues, vai a tal e os votos os vades a coller vos. Non me convences con esa cuestión. Nos, por teoría, o sea, por congruencia política, sabemos que é moi malo, non vamos a votar que sí, pero non podemos tampouco votar que non. É dicir, porque entonces, oye, estás algo que é fundamental para ti, estás indo en contra delo. Bueno, e iso foi... A Alianza Popular se deu conta da xuga, se retira Marcos Vizcaya, se retira Miguel Roca, é a nosa. Fraga foi detrás, dicindo, bueno, pois nós tamén nos vamos a ausentar. E non estuvo tampouco ali. Dicir, Fraga, neste sentido, ainda que a xente era bastante estratega, sabía ben, digamos, o que quería e a onde ia, tiña as súas estrategias, como todos, eu non o vou a defender, evidentemente, pero as súas estrategias de simulación. Eu, por exemplo, eu vou a contar tamén. Estuve un día invitado por María Victoria Fernández España, sabes quen era María Victoria España, era a dona digamos, da Voz de Galicia, accionista principal, o actual sobrinho dela, tiña moito poder, é dicir, María Victoria é unha... Pero, bueno, eu, en concreto, entablei boas relacións con ela, coincidimos en Venezuela, temos actos políticos e tal e cual, e, bueno, pois, a través dela, Augusto Asía, que era o marido dela, me chamou un día, oi, teres inconveniente en vir, pero
que non viñan outros do partido. Non quería que fora Avelino Pousa, por exemplo, porque sabía que, en fin, que se metera con ela, bueno, estas cousas que a veces ocurren na vida e tal. Entón, eu falei con outros do partido. Mira, eu non quero ir solo, quero que vaya máis xente, porque no partido tampouco vou decir naquele momento que te iba a reunir con Fraga porque iban a decir, este se está vendéndose, non sei que, tal. Bueno, fomos ali, que era o que quería Fraga. Fraga, a súa pregunta é, pero vamos a ver, García Sabel e Piñeiro van ou non van na lista do Partido Galeguista ao Parlamento de Galicia? Eso era o que lle preocupaba a Fraga, non lle preocupaba outra cousa. Eu creo que ele se estaba dando conta que ele non iba a poder aquí, necesitaba un galeguista. De feito, eu creo que Fernández Albor foi aí porque non me extrañaría que Ramón Piñeiro ia decir, oye, pois e tal, escolle a alguén relacionado con nós, non era da mesma corda ideolóxica, evidentemente, pero Fraga está dicindo que quizás non fora eso, non? Ben, en aquel momento, elas querían un galeguista nas listas, é dicir, en fin, por que preguntaban si Piñeiro e Ramón Piñeiro, o sea, Ramón Piñeiro e García Sabel viñan a lista do Partido Galeguista? Pois saben que eran uns bastións moi fortes. E entón, a mellor, en ese sentido, igual a política de Piñeiro, esa de ter galeguistas en todos os partidos, a mellor non iba tan adiante, entendes? O sea, a política, digamos, é máis complexa do que sole aparecer, non? Eu teño a miña teoría que, en este sentido, como Fraga, non, el creía que podía suceder a Felipe Gonzalo, que podía tal. E alguna vez algún militante que se olvide Fraga de loitar. Acaba o PSOE de ter 200 diputados, pero Fraga ten xa 70 anos, 70 e pico. Eu creo que non ten moito... Así foi, que logo se deu conta que non tiña futuro alá e veu para cá. Pero, evidentemente, ele ao principio, por moito que decía galego como a ti, sí, para aparecer nos carteles, pero logo non estuvo. El podía vir. É dicir, a Alianza Popular, como sabemos, foi o partido que máis votos sacou, digamos, de tal. De feito, a Xunta, digamos, estuvo dirixida por a PP. Que iba a negar, si quixera Fraga vir aquí como presidente da Xunta, ser presidente da Xunta, xa desde o principio? Non. Buscou unha persona que, de alguna maneira, tuera contacto co galeguismo. Se interveu Ramón Piñeiro, eu tampouco sei, tampouco me dixeron. É unha consecuencia que saco eu, porque Ramón Piñeiro sí que o sabía. Iban todas as semanas ao Policlínico a falar con Sisto Seco e con Fernández Albor. Entonces, iban a algo, non? É dicir, Ramón Piñeiro non era, digamos, cómplice de estar, digamos, a favor da Alianza Popular, porque ele non era, digamos, ideolóxicamente, estaba, en todo caso, máis vencellado ao PSOE, que, por suposto, por lo menos en aquel momento, non? Bueno, entonces de aí veu todo o Estatuto da Aldraxe, eso que todos conocimos, o Estatuto da Ofensa. García Sabel publicou un artículo moi forte no Ideal Galego, Mentides como canallas, se vos recordades, naqueles anos. En aquel ano, concretamente, despois de aprobarse o Estatuto e tal, non me recordo o día exacto, porque, en fin, é difícil, pero, bueno, están as hemerotecas, e el saleu con un artigo, digamos, en fin, que tuvo bastante impacto, e de aí veu logo o tema de realidade galega e de todas estas cousas, non? Bueno, o 4 de Nadal do 79, recordando de facía anos, houve unha manifestación tremenda ahora en todas as cidades de tal, aí é onde, digamos, estaba o Enrique Lister, que eu nunca entendín, porque eu sempre creía que era do Enrique Liste, porque o apelido Liste en Galicia é un apelido en a estrada, por exemplo, hai moitos Liste. E non, logo agora, en fin, buscando máis, investigando e tal, resulta que é un pseudónimo que el colleu voluntariamente. Le puxo Lister, e añadeu a R a Liste. E quizá porque sea máis sonoro, Lister, a R máis sonora, é Liste. Claro, sí, Liste. Pero el, digamos, se lle conoce en las relacións, por exemplo, que tuvo con Hemingway, porque él tuvo, digamos, sabes que Hemingway, un periodista que estuvo aquí, en relación con tal, eu sei de alguna entrevista que tuvo con él e tal, e chama tamén Lister, e todo o mundo o coñecía por Lister, que é ese señor que vos decía antes, que eu vin ali na manifestación, e, bueno, este era o general Lister, en fin, bueno, esto... Bueno, publiquei un artículo na Voz de Galicia, Autonomía, o pensamento de Castelao. Bueno, a mí me interesaba naqueles anos, este 3 de febrero de 1980, decir que, bueno, que o Partido Galeguista tiña como gran referente a Castelao. Entonces, Juan Ramón Díez, que era o director da Voz de Galicia, que eu tiña uns contactos
para min foi un periodista importante, como fora tamén Pillado. Eu conocín a Pillado, o director da Voz, nos anos 70, cando estaba na inspección a Coruña, e a mí sempre Pillado me decía, oye, cando queres escribir na Voz, e de feito publiquei algúns artículos na Voz naqueles anos, me pareceu que unha persona con unha sensibilidade galeguista, non sei se galega, pero entón na Coruña daquela época, así como Espiña, o padre Espiña, que era un profesor de religión da normal, ese que era galeguista, non había tanta, na Coruña naquele momento, tanta xente coa cal se pudiera falar, digamos, de estas cuestións. Entonces, bueno, pois sí, publiquei este artículo, en fin, xa digo, foi por indicación de Juan Ramón, non? Feitos políticos destacados no ano 80. Os meses de xaneiro a agosto foron terribles, contactos entre todos os partidos, o PSOE non quería votar que non, nós non queríamos votar que non, había que empezar tal, PC non o tiña claro, porque senón non estaría no Parlamento, a Alianza Popular non era moi tal, pero sabía que con ese estatuto tampouco, a UCD, bueno, había contactos bilaterales, había que chegar a un acordo. O en política, se non se chega a acordos, non se avanza, evidentemente. Bueno, entón, o 7 de marzo creouse o colectivo Realidade Galega. Bueno, a instancias fundamentalmente de Ramón Piñeiro. Non sei se por indicación de García Sadel ou non, pero 70 persoas, aquí está o profesor Rábade, que poderá, el foi membro de Realidade Galega, bueno, había xente dos partidos, bueno, pero isto é que nada, un decía a política, van ir en fin, eu estaba tranquilo, porque, bueno, falaba con eles, con Ramón Piñeiro, con non, isto é para concienciar a Galicia de a necesidade de tal, eles actúan tamén como mecanismo de presión, obligar os partidos políticos a pasar do non digamos, ao sí, pero conseguindo unha negociación de todos para conseguir mellores, para equiparar, eso sempre tuveron claro, que se non había un estatuto equiparable ao vasco a catalán, evidentemente Galicia perdía moito. É dicir, Ramón Piñeiro é tamén o que máis lle preocupaba en ese sentido, non? Bueno, nós, ou polo menos eu, había xente do noso partido que dicía, bueno, e estos agora, por que non entran no Partido Galego? Hombre, pues non entran porque non queren entrar, é dicir, algunhas razóns terán, é dicir, e tal, pero estos son galistas, hombre, por suposto. Nadie vai dicir que estas personas, que Fernández del Riego non é galeguista, ou Valentín Paz Andrade, foron os creadores, ou tal. Bueno, a mí estos sempre me preocuparon, porque, en fin, vía que a súa relación era cordial. Bueno, en aquel momento a relación política era moito máis cordial que actualmente. Eu me acordo en xantares, cada un defendía o seu. Pero, bueno, había que chegar a un acordo, te respetaban normalmente, non te forzaban. O sea, que nese sentido, en fin, era bo ambiente, non? Bo ambiente, pero en todos os partidos, non? Bueno, con o elogio Gómez Franqueira, que logo os comentarei tamén, que Camilo, pois, sabe moi ben, bueno, todo o mundo sabemos de que se trata, pero, bueno, isto tamén é un persoeiro moi interesante e vale a pena coñecer, porque tamén había fama de que Franqueira é un cacique, que non sei que, vamos a ver. O elogio Gómez Franqueira era mestre, estuvo de mestre de Cenge, de Ribeiro, como sabedes, non? Entonces, no Ribeiro, ele estuvo de mestre, 20 anos, o sea, que non estuvo tal e cual, non? El, unha vez en Madrid, era un home moi modesto, sempre estaba, en fin, moi humilde, o sea, unha persona, eu, polo menos, o contacto que tuve con ele, un día le dixen, don Eulogio, pero vamos a ver, usted dice que isto, que eu sabía que sí, porque, por exemplo, Taboada de Orense, te acordas de Taboada? Pois Luis Taboada me decía, 6 dedos, me parece que, bueno, me decía, eu estuve nas mocedades, eu acordo, eu logio tal, por suposto, ali de Cenge, por aí de tal, sí que estuvo tal igual, e sí, bueno, eu logio, este por que non entra no Partido Galeguista? E dixen así, o home quedou tal, e vou dicir unha cousa, eu fui das mocedades, e a mí o Partido Galeguista, pois sí, sinto bastante simpatía, pero, sabes, eu tiño unha empresa aí importante, e que empresa, bueno, sabía que tiña Corren, evidentemente, que empresa te... Dice, necesito espallala por Europa. Mira, cando non había Unión Europea, ni había tal, o tío xa estaba preocupado de como poder espallar os seus produtos por Europa. E claro, o Partido Galeguista, de momento, a ter isto aquí, solamente en Galicia, pois tal e cual. Entón, lle preguntei, bueno, pero usted terá para ese espallamento en Europa, terá, digamos, algunha... sí, Pío Cabanillas, para eso o fai genial, se move por toda Europa, por todo, claro que sí, que se movía, non? Pero
O sea, para explicarvos un pouco que a veces a realidad, eu cando vi aquí, cacique, non sei, pero vamos a ver, é un mestre rural, que o home, digamos, non sei, faría algunha cousa irregular ou algunha historia, porque promocionar tanto, bueno, pero evidentemente era unha persona humildísima, unha persona que te respetaba moitísimo, como don Manuel Iglesias Corral. Manuel Iglesias Corral era fiscal xeral da República, ano 34, aí están as hemerotecas. Pois Manuel Iglesias Corral, digamos, logo, bueno, foi na candidatura democrática independente, que saleu, o mesmo que don Valentín Paz Andrade, e era unha persona no trato exquisita, cordial. Por exemplo, Guerreiro tiña unha relación moi boa, porque el o defendera cando tiña os seus problemas, as súas folgas e as súas historias, non? Entonces, hai que conocer tamén a dimensión humana, por suposto, non vou a decir que non cambiara non a chaqueta, pero sí de colores políticos e tal e cual. Pero, bueno, pero unha persona que te trataba con respeto. A mí, incluso, en unha reunión que tuvemos no Banco de Crédito Agrícola, invitado por Milán, entonces era o presidente do Banco de Crédito Agrícola, sabes que estaba aquí na Rúa da Conda, estamos os 5 negociando no hostal, chega José Milán, dice, oi, mira, ven aquí, eu creo que é conveniente vernos aquí, en fin, o PSOE, vos e nós, e logo, porque que pasa? Dice, no, é que temos que falar aí de algunhas cousas e tal, e cual, logo che direi e tal. Digo, pero falaste xa cos outros partidos. Non interesa neste momento que a P, que Alianza Popular, nin que o Partido Comunista está aquí, é unha cousa de non los tres. Logo vos direi por que era cousa de los tres, non? Bueno, pois alá fomos á Banco Agrícola Agrícola, pois, en fin, estos dos de UCD, do PSOE foi Ceferino, e foi Paco Vázquez, e o Partido Galeguista foi Luis Rivas Villanueva, que era un cualificado militante, digamos, ourense, que logo pobre falleceu fai anos e tal, e foi un eu e tal. Bueno, todo o debate ali, o único que quería intervir era Milán, porque non deixaba falar a don Manuel. Manuel era o presidente do partido, unha institución, era fiscal da República, pero claro, chegaba a Milán era rallador, quería o protagonismo, tal. Bueno, estivemos ali 3 horas no Banco de Crédito Agrícola falando de tal e cual. Milán dice, oye, pero vamos a ver, a disposición transitoria, sí, hombre, esa transitoria terceira xa estamos de acordo, casi todos, eu creo que non vale a pena discutir, bueno, estamos de acordo, aquí o PSOE está de acordo, pois, oye, se elimina e se hai unha fórmula política que parece que hai, pois perfecto e estupendo e tal. O tema do galego, a lingua, a literatura, a promoción e o uso da lingua galega. Veña Milán a dizer, hombre, pero isto non pode ser competencia exclusiva da comunidade autónoma, porque, claro, pode haber fricción. Digo, vamos a ver, José Luis, se un partido galeguista, digamos, é tal, ten que defender a lingua galega a tope, como un partido catalanista, un partido, digamos, outra cousa que logo na práctica política, pois haya que, digamos, negociar, haya que, en fin, pero para non ser un objetivo de renuncia. Estuvemos aí 2 e pico, o que quería era pasala de competencia exclusiva de comunidade tal a competencia delegada. A mí o que máis me sorprendeu é que aquel momento o PSOE estaba a velas vir, o sea, que Ceferino de vez en cando facía algún guiño como dicindo, pois sí, ten razón, pero él non falaba. Paco Vázquez, él era secretario, pero o presidente era Paco Vázquez. E Paco Vázquez non dixo ningún. O sea que, dos 6 que estuvemos, Paco Vázquez está vivito e coleando, mesmo que eu, afortunadamente, non? Pois somos os 2 únicos testigos daquela reunión, que nunca nadie, por eso cando dicen, no, é que na información, os periódicos se lo saben todo, bueno, os periódicos saben algunhas cousas, todos o saben os protagonistas que están aquí e agora na situación da realidade. Aos periodistas a veces se dá o que convén decir, o que pasa é que se son periodistas listos e empezan digamos, a triangular a información co que di fulanito, a ver se di putanito, e a ver que iso o facíamos tamén os políticos, dicir, hombre, o que di Roca, quero saber, a ver se o PSOE dice o mismo ou dice algo parecido. Vamos ter que prolongala. Bueno, termino facer unha segunda. Termino brevemente, é que, claro, der tanta información en pouco tempo, bueno, vou ir máis rapidamente. Dinámica negociadora, estatuto, xa expliquei. A postura dos diversos partidos, está no Bo de Galicia, se pode ler, o que defendemos cada un, está aquí, nos documentos, estes son os documentos, e, bueno, isto falei eu con unha profesora de a Facultade de Políticas, que teño unha relación de fai tempo, non sei se está presente, dixemos que a mellor podía asistir, bueno, estás aí.
Bueno, pois falei contigo outro día para... Eu quero que a Facultade de Políticas dispoña, non sei se Paco Vázquez ou as outras persoas dispoñen desta documentación original dos partidos políticos desta onda. Alianza Popular de Galicia, co seu documento, Alianza Popular de Galicia con un segundo documento, Gabinete Técnico Regional, penso que en aquel momento o director do gabinete era José Barreiro Rivas, que conocedes todos, isto sí, en castelán. UCD, tamén, bases para a creación de tal. Partido Socialista de Galicia e PSOE, eu non sei, podo dicirlo, Camilo é militante do Partido Socialista. Me interesa saber se no PSOE obra esta documentación, este en concreto. Está feito en castelán, podo comprobar. E logo o Partido Comunista, que, digamos, que de Axo Garreiro, que está en galego, e o noso que estaba tamén en galego. Esta é a situación de tal. Bueno, seguindo avanzando rapidamente... Feitos políticos destacados no 80, os pactos do Estado, que ahora non me vou a... Logramos o teto máximo das competencias. O estatuto noso, hoxe, se compara o vaso catalán, ten o mesmo nivel de competencias. Outra cosa é a práctica política, a onde chegan e a onde chegaron os demais. Non? A promoción así da lingua galega, ese debate con o Paco Vázquez de tanto tempo, como o Paco Vázquez con Milán, como competencia exclusiva, non delegada, exclusiva da Comunidade Autónoma de Galicia. A consideración como mérito preferente o coñecemento da lingua e o dereito galego nos concursos de tareas personales da justicia, notarios e registradores da propiedade que xa está en Galicia. Amigo Evaristo, aquí non se avanzou moi pouquiño. Había ese interés, pero hoxe vemos todavía que na xusticia, que os xueces, magistrados, administrativos, técnicos, secretarios, etcétera, todavía non está normalizado despois de 40. Ahora, no estatuto está, e quizá das competencias do estatuto da que non todavía se sacou todo o rendimento que creo que había que ser por parte dos gobernos un pouco máis, ir un pouco máis alá na exigencia esta, porque, bueno, se exixir aos profesores, porque non se iban a exixir, digamos, aos estamentos da xusticia. O sea, aos profesores sí, verdad? E, bueno, é dicir, lóxicamente, pois tamén merecen ese tratamento, non? O 24 de outubro houve a xuntanza da Comisión Constitucional da Asamblea de Parlamentarios. Bueno, esta Asamblea xa ratificou unánimemente as modificacións acordadas polos pactos do Estado. Era o que eu non sabía e que, digamos, nos indicaron que era posible, non? Os constitucionalistas, digamos, Jordi Soler Tura dice, isto é factible, porque isto supón que se paralizou a aprobación por aquela comisión mixta e agora a mesma comisión mixta se vai a reunir e agora... Claro, como se ratificou unánimemente, por qué? Porque houve pactos do Estado. Entón, non tiña máis remedio a ver quen non ratificaba despois dos pactos do Estado. E é técnicamente posible. E a mí me costaba, en aquel momento, teño que reconocer, 24 de outubro de 80, este tema. Entonces, claro, cando vai ao referéndum do estatuto, decir, uns meses despois, non me extraña que a xente non entendera. Eso era malísimo ese estatuto, agora é boísimo. É moi difícil... Se non entendíamos as claves de tal, porque era clave, digo, Jordi Soler Tura dou coa fórmula, porque eu non ya escoitei a outros, ni a Milán, pois se non houbera, porque Milán tamén presumía, pero Milán era dereito administrativo. En fin, verdade, Evaristo, non é o mesmo dereito administrativo que o constitucional, sí, sabía moito, pero un constitucionalista, digamos, en temas constitucionales como era isto, evidentemente, Jordi Soler Tura, eu penso, porque Fraga tamén, de dereito político, en fin, había xente moi competente, moi boa, pero especialista, polo que vin, e o que dou a fórmula é Jordi Soler Tura, o sea, que trouxe aquí o PC, que a vendeu como tal, lóxicamente, pois, fixo ben, non? Pero, ao principio, nos costaba entender que pudera ser eso, non? Bueno, outro artículo no xornal A Voz de Galicia, de 18 de decembro de 80, unha xira trascendental, porque era, claro, o momento de ir ao referéndum do estatuto, non? Claro, unha xira e tanta trascendental, non? Artículo no xornal, o director do País tamén me mandara unha carta e debía publicar un artículo no País, o País entonces leva 4 ou 5 anos de historia, entonces titulei unha voluntad permanente de autogoberno, non? De autogoberno que había que escribir en castelán. Bueno, eu aquí a miña tesis era que o galeguismo desde o século XIX, de Curros, Rosalía, Curros, etcétera, ver as irmandades da fala, toda a historia, etcétera, levaba a que tal. Foi ben entendido, foi ben aceptado, bueno, o sea, que en aquel momento, normalmente se te reclamaban, tratabas de, en fin, claro, lóxicamente, para algún destes temas, consultado con colegas que sabían máis que eu da historia. Bueno,
chega o momento do referendo. Bueno, 449.098 dixemos que sí ao estatuto. O sea, que Galicia ten estatuto neste momento porque 449.098 con 98, digamos, personas dixemos sí ao estatuto. Houve 121, 400.000 non, eu penso que, bueno, houve unha serie de partidos que realmente consideraron que non, bueno, pois aí está tamén, 28 en blanco e 13.000 votos nulos. O sea, que a porcentaxe de abstención foi tremenda, foi moi elevada, 73. Ahora, como o povo galego en aquel momento, por esas razóns que digo, non entendíamos nós, iba a entender, por moi didáctico que yo dixer, por moi clariño que yo explicara, podía entender, digamos, en un momento onde 40 anos de franquismo e todo o que representaba, non había unha concienciación política, porque non era tempo, todo era a marchas forzadas, era moi difícil de entender, non? Entonces, pois, bueno, pero nos gustaría, por claro, aquela noite a mí me preguntaban moitos periodistas, bueno, e tú que... Eu prefería estar calado, francamente. Bueno, iba a decir que estes resultados eran vos, non eran os resultados vos. É como a hora da referenda de Andalucía, é bo ou non é bo? Non, bueno, é que mirándolo así... Non, mire, estes resultados son malos, o sea, son resultados vos no sentido que representan ter estatuto de autonomía. Por suposto, se hoxe, penso eu, se se votara, coa realización actual, os resultados iban a ser distintos, porque Galicia hai que reconocer. En 40 anos non a conoce ni a nai que apareu, non? Como se solía decir, non? Porque o cambio foi en calquer dimensión que coi. Hai xente que dice, non, é que tamén houve cambio. Hombre, faltaría máis que non houbera outras comunidades, pero o cambio aquí foi espectacular. Estos mesmos días se debate o tema do litoral en Galicia. Dice, non, pois é mellor que o goberno de Madrid... E claro, están saindo os partidos en Galicia e dicen, non, se o litoral está no estatuto. O sea, 40 anos despois, resulta que unha competencia que se quere debatir en Madrid está no estatuto de autonomía. Entón, o estatuto sirve para algo, neste momento, para que as políticas en relación co litoral sepan que hai un estatuto de autonomía que fala do litoral, das costas galegas, etc. Ou sea que, digamos, por suposto, non podemos pensar en Europa, porque non sabía entrar en Europa. Ahora, cando se reforme o estatuto, que se reformará algún día, habrá que conseguir un consenso, como se consigue, unha complicidade entre os partidos, inda que cada un defende a materias distintas. Se non hai complicidade, non hai reforma. Eso non pode ser cousa dun partido, porque eso vai durar o tempo que tal. Xa o sabemos por outras experiencias. Para eso ten que haber unha complicidade, un acordo entre os partidos políticos, deixar de lado, é dicir, en unha negociación nunca gana todo, nadie gana todo. Tes que ceder, evidentemente, porque senón as cousas non se aproban. Pero para eso é unha negociación, para ceder unhas cousas, para ver cales non se pode, etc. Como na vida mesma, non? Entonces, pero hai que ir con vontade de querer cambiar as cousas, con vontade de acordos, eu creo que eso é a dimensión fundamental, non? E o dito da campaña utilizamos nós, digamos, si, unha Galicia próspera, bueno, nos pareceu en aquel momento, que a dítico da campaña do Partido Galeguista en aquel momento, bueno, acontecimientos políticos, o ano 81, o 23 de febreiro, foi terrible, un mazazo social tremendo. Eu aquel día, vos digo a verdad, foi día que pasei máis medo na miña vida. Aquí está a miña muller, ten que se acordará e tal, porque era, bueno, eu sabía por un amigo que estaba, digamos, nas listas de Forza Nova. Teño un amigo policía que, bueno, tamén conoce algunhas persoas de aquí, que me comunicou e dice, oi, eu entereime que estás aí, pero non xa me dixo 2 ou 3 meses antes do golpe de Estado. Non era boa noticia esa de estar ali, pero, pero si, eu decía o mesmo que vos, home, eu non dixo que era católico, pero dixe, pero mira, se un moderado, se estaba en partido, bueno, eres galeguista, podes ser separatista, e entonces ollo piollo, non? E, bueno, chegou o 23 de febreiro, eu sabía, porque todos os días no Congreso era o non que vos dixen antes, bueno, entón estaba con un militante de Venezuela, digamos, con Julio Nogueira, que se chama, e dixo, Julio, vamos a ver, isto, me dice, mira, tranquilo, eu presenciei ver golpes de Estado en Venezuela, tal e cual, en fin, eu unha experiencia, era un empresario e tal, pero moi metido na causa galeguista e tal e cual, me dice, non te preocupes, hai que esperar, porque a veces hai anuncios destos que logo esperamos hasta Miranda del Bosch, que era ás 8 da tarde, habíamos pasado de xa do hotel a, non sei, ao Royal, bueno, a unha cafetería que había entonces ao Quinllor, un destos sitios, ao Quinllor, me parece. Dixe, oye, Xulio, isto se pon moi negro, isto que facemos? Non, isto hai que tomar unha decisión, joder, ti que se che ocurre, tal e cual. Dice, hombre, vamos a estudiala, vamos a verla e tal e cual. Dice, hombre, a mí me están... Bueno, en primeiro lugar, dixen, vou avisar a xente do Partido Galeguista para que retire a documentación
Non sei se había algún militante, se está por aquí, Xeme Fraiz, estás por aí? Non está. Bueno, algún militante entonces que dixo, pois sí, bueno, a veces Santiago, Ferrol, Luis Justi, oye, retirar a documentación, sabía por los anos 30 que se accedían a esto, estamos en... Podía estar alguén en pelea, igual non, pero bueno, por si acaso, é así foi neta. Pero entonces dixo, Julio, vale, eu non teño coche, temos que ir no teu. Digo, pero o meu non sabrán a matrícula, eu xa pensaba en todos os rollos e tal. Non creo que non lle dou tempo e tal. Bueno, lle dou tempo, collemos a... Digo, a onde vamos, Julio? Digo, vente comigo ao Concello de Baralla, porque eu vivo, bueno, os meus pais, os meus tíos están ali en Villartelín. Non sei se o Sr. Rabade conoce esa zona que é de Lugo, conoce Villartelín. Bueno, vos vamos a Villartelín. Bueno, pero no camiño, a partir da Zuba, un coche que nos sigue. Oye, e non será isto alguén de tal, de esos de Forza Nova que andan tal e cual? Dice, non, ti tira para diante, tal. Tiña desde o 131, alá un coche amarillo, bueno, para diante. Chegamos a cerca de Melide, paramos un pouco, e o coche que para. Digo, ostras, isto se pon a cousa negra, se cousa... E foi nos seguindo hasta Baralla, hasta o Concello de Baralla. E eu non sei se era casualidade ou non, a mellor era un medo que había, ou que sea, pero parabas e paraba, avanzaba, isto é tal. Bueno, entón dixen a este, digo, bueno, é que me tes preparado a min para salir este atolladeiro, porque, oi, outros colegas están indo a Portugal, digo, oi, como Portugal, aí hai xente da PIDE todavía, Salazares, Oliveira Salazares, todo moitos anos, e a mellor algún, igual, se tal, lo devolven, ollo, tal. E que me suxires ti, porque, oi, estamos en Villartelín, non pretenderás que faga como o señor Afrane ou Alonso Ríos andando polos montes aí, en fin, fuxido, non? Non. Dice, mira, eu teño íntima amistad co embaixador de Venezuela en Madrid. Me parece que estaba gobernando, non sei se era Campins, bueno, Carlos Andrés Pérez, me parece que tiña boa relación aquí con Felipe González, era internacional socialista, non? E xa non te preocupes, eu teño. Ali eran amigos enseguida, os empresarios, tiñan moitas relacións políticos, tiñan íntima amistad. E, bueno, oye, estamos aquí, en Madrid, o embaixador, hai fórmulas. E, bueno, explícamo, porque non... Tú sabes que hai unha cousa que se chama salvoconducto. Digo, pues sí, eu me acordo que eu de neno estuve nos Pirineos, meu pai quería pasar unha vez a Francia para traer algún reloj, que gustaban relojes antigos, aqueles de tal, e tiña un salvaconducto, e me acordaba, incluso teño na casa, tal e cual, dice, un salvaconducto, hombre, aí tal, dice, normalmente os golpes de Estado se respetan as embaixadas, normalmente non a xente que se refuxa en embaixadas ou que tal, a extrema dereita tampouco lle interesa meterse con todo o mundo, tal. Bueno, eu me fiei del, porque realmente non tiña tampouco, unha vez que decidí irme con ele hasta lá, tal, pois isto. Bueno, chegalo a unha madrugada, pois claro, sin dormir toda a noite, metido no coche, coa radio, a ver que se decía, bueno, sale Juan Carlos e tal e cual, bueno, aplacou un pouco, pero era moi cauto, cuidado, que a veces estas cousas tal, pero logo ven o golpe definitivo, así que é mellor estar... ser cauteloso, esperar, bueno, non queda outra, non? Esperar e tal, bueno, e logo xa veo o Pato do Capó a las 5 da mañá, o sea, que estamos toda a noite sin dormir, ali, bueno, eu no coche e na súa casa, pero tal, e, bueno, xa, eso sí que tranquilizou, porque xa era, digamos, a cuestión de tal e cual. O sea, que as pasei canutas, como os podes imaginar, non? Pero non tiñas, digamos, outras alternativas, ou por lo menos eu non as veía, é dicir, me fiei, igual salía ben ou igual salía desastroso, pero, bueno, eu conocía outras historias que habían pasado, ou que vos decía antes de Ramón Martínez, e outras historias, e o medo, pois, dá lugar a este tipo de situacións, etc., non? E feita a boada, quedou na casa, e digo, mira, escapo de aquí, collo o pasaporte, en fin, entón estaban os fillos, aquí está un deles Martín, que todos teñan 4 anos ou 5, mira para ele, digo, tengo que escapar con esta situación e tal e cual, coller o pasaporte, digo, mira, teño que ir, que me está dicindo o Xulio que vou a paredón, porque o Xulio me decía, os primeiros días son os peores, porque son os días que van a por calquera, logo se salvas os días e tal. Bueno, sabes a onde me tiña destinado a ir? Porque decía, bueno, a mí en Venezuela non crees ti que é tan seguro, porque hai moitos franquistas tamén, alá, moito tal, de por aquí e tal, porque eles ali tiñan unha plancha A, que era franquista, e unha plancha B dentro da Hermandade, non? E onde me
Curaçao. Pero Curaçao, onde queda Curaçao? Curaçao é a Guayana holandesa, é unha illa que está enfrente de Venezuela, e ali estás uns meses, e logo xa pasas de Venezuela, pasas para aquí e tal. Me tiña todo preparado, eu me fiei del, digo, a ver, que outra opción podo escoller? E ali tomei esa opción que a mellor tampouco era boa, pensei en outras, pero bueno, quedaban todavía, eran peores, ou sea que, en fin. Bueno, outro artículo na Voz de Galicia, o 28 de maio de 1981, bueno, antes eu pedín a dimisión o 10 de abril, a partir do 23 de febrero os partidos políticos, as propias bases, os propios estados se puxeron moi nerviosas, moi tal e moi cual, los estaban presionando, forzando, tal e cual, xa, termino ya inmediatamente, ¿no? Entonces, pedín a dimisión. Bueno, a pedir a dimisión, evidentemente, forzado por... Había distintos do partido, xa se había aprobado o Estatuto de Autonomía, a xente se poñía nerviosa, quería ir ao Parlamento. Como tiña entonces 40 anos, non tiña prisa ninguna, eu espero... Non quixen ir na lista de Unidade Galega, era o secretario xeral, ao final, o que firmei as listas, para ir de primeiro en lugar de Manteiga, evidentemente. Foi Manteiga, foi de sétimo Manolo Beiras, porque dixo, a min deixadme ao final, e logo resulta tamén sou concellal, non? Bueno, quere decirse que eu puiden, digamos, nese sentido, tal, pero non tiña presa. Tiña, digamos, esos ofrecimentos que además cadraban de dúas persoas que eu tiña moito respeto por el, xa, pero había xente do partido que se poñía nerviosa, xente que tiña entre os 70 anos, que me parecían maiores, agora non me parecían maiores, decían, é que claro, é que dentro de 4 anos a mellor xa non estou para ir ao Parlamento, outro que tal. E, digamos, estas cousas que, bueno, que sí, pero realmente que nese momento te frada un pouco. Eu dixen, se facemos un congreso extraordinario 6 meses antes do Parlamento, cometemos o risco de quedar fora do Parlamento. E dixen claramente, si está o Partido Unido, podemos sacar, tiña información, 3 diputados, un pola Coruña, outro por Pontevedra e outro por Lugo. En Ourense, en aquel momento non nos daba. Si conseguimos o apoio destes persoeiros e tal, que vayan nas listas, a mellor, tampouco vamos a barrer, porque conocía, digamos, os resultados das eleccións anteriores, pero a mellor 7, 8, quen sabe, 5... E, bueno, a partir dai, como pasa sempre en política, vas crecendo, eu non tiña prisa ninguna, pero había xente que tiña moita presa e tal. Mira, facer un congreso antes de un referéndum, es que Felipe González, bueno, pero Felipe González o fixo por outras razóns e por outros motivos, os acordades, que dimitou para logo continuar e tal e cual, pero un partido extendido, tal. Incluso despois bueno, entonces, debido a isto, claro, eu falei con Ramón Piñeiro antes, dixo, bueno, ustedes van a apoiar? Sí, vamos a apoiar, non se pode dicir que non, falei con Valentín Paz Andrade, dixo, sí, nos apoiamos. Incluso don Valentín, máis eu, e fixemos unha cerrona do partido. Os convocamos a casa de Valentín a ver para que se definira. A Zulueta, personaxes que entonces mandaban bastante no Partido Galeguista, non? Víamos que non querían, que a xente do partido... Hombre, pero decía don Valentín, deixar o Congreso aberto, era unha gran solución, fazer un congreso, se deixa aberto e logo se vai incorporando. Era moi boa solución política, eu estaba de acordo. Sí, bueno, moitas gracias. En síntesis, así breve, rapidamente, digamos, non quería quedarme na anécdota, pero tampouco quería pasar con facer unha cousa light, estamos entre amigos, e entón, evidentemente, tampouco a mellor me quedan moitos anos de vida para poder contar estas historias, que, bueno, que son historias moi importantes, que marcan, son historias de vida, digamos, que creo que son importantes e que estou moi contento e que me axudaron logo na miña vida profesional, evidentemente, e na miña vida de relación, etcétera, etcétera. Bueno, nada máis e moitas gracias.